O alcalde de Porto do Son sinalou que a variante de Porto Sin está a día de hoxe paralizada. Desde o Concello levarán a cabo unha actuación que permitirá a creación de tres carrís para vehículos lentos. Desde o goberno local de Porto do Son anunciaron que na actualidade a variante que vai por Porto Sin está paralizada totalmente. Iso sí, o Concello está a traballar noutras accións que permitan tamén unha mellor conexión do casco urbano con outras zonas, como é o caso da creación de carris destinados a vehículos lentos. A variante, a variante de Portosín, que é unha cousa que está vinculada tamén ao parque empresarial, Eh, está en este momento está parada. No o que estamos falando agora que a Xunta de Galicia caixe eh, é que entre eh Porto do Son eh e a rotonda da entrada sobre a Ponte Sobrérria, vamos a intentar facer pois tres eh tres ou catro eh carriles de eh de lentos para poder eh bueno, pois a ese biclo que é lento pues pois poder chegar a Ponte Sobrérria pois eh, un tempo prudente, non? Así mesmo, o alcalde de Porto Oson non descarta facer a variable nos vindeiros anos, xa que suporía un gran beneficio para o futuro polígono industrial. Non descartamos facer a variante de Porto Sim, sí, pero de momento pois, bueno, é unha inversión moi grande e creo que bueno, pois para resolver un problema que temos ahora para conectar pois o casco urbano de Porto do Son, casco urbano de Porto Son e vinculado tamén a este parque empresarial, pois vamos a facer esta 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 inversión, non? Xa estamos traballando ca Xunta, xa a Xunta xa tiña este borrador xa hai tempo. E bueno, ora vamos a ir con esta inversión e despois miraremos o tema tamén da variante, porque tamén eh, non podes facer un parque empresarial se non tes un, un bo eh, unha boa conexión eh, ca autovía que nos leva a Santiago, que aí é pois, pues, un pouco donde, donde, demandan pois, o empresariado eh, chegar eh, nun tempo prudente. Non?